Benvidos. Se vostede ten na casa algunha libreta, algún recordatorio de primeira comunión, unha esquela, unha lápida escrita en galego entre xullo de 1936 e 1950, ten un documento importante da resistencia lingüística en tempos difíciles. Mándenoslo ao enderezo que aparece na pantalla, porque queremos saber da vida da nosa lingua. Empezamos. Castrigo é o nome dun lugar da parroquia de San Xoán de Ortoño, no concello de Ames, e en Castrigo está precisamente o Instituto de Bertamiráns, que é o núcleo urbano máis próximo. A primeira impresión que produce o topónimo Castrigo é o dunha palabra composta de cas máis trigo, é dicir, unha casa da que fose posuidor un home apelidado Trigo. Pero todo isto, que parece evidente, deixa de selo cando vemos que nun documento de 1216 consta Castuirigu como antecedente de Castrigo. Se Castrigo vén de Castuirigo, este Castuirigu vén de casa e Teodorico. Ese é o significado. E ese Tuirigo é o mesmo nome que deu orixe ao topónimo Toiriz, que significa de Teodorico, e que se repite nos concellos de Taboada, Lugo, Pantón, Rodeiro, Silleda e Vila de Cruces. Ben falado. A conxunción copulativa máis usada en galego é, sen dúbida ningunha, e. Ao lado da locución conxuntiva, e máis. Dicimos tanto o can e o gato coma o can e mailo gato. Esta conxunción e sempre se pronunciou como un e aberto. Xan e Pedro. Na actualidade, na maior parte de Galicia, continúase a pronunciar con e aberto en todos os casos. Xan e Pedro, o can e o gato. Pero hai algunha zona onde esta conxunción, cando vai seguida de vogal, pero só cando vai seguida de vogal, pode pronunciarse como i, pasando a formar un ditongo coa vogal seguinte. Un can e un gato. O meu e o teu. Neste caso, se vai precedendo a un e ou un o, estas vocais pronúncianse abertas. O meu e o teu. A pronunciación desta conxunción con e aberto é sempre correcta, pero é totalmente incorrecta e debe evitarse a pronunciación como i cando vai seguida de consoante. Nunca digamos logo carballos e castiñeiros, senón carballos e castiñeiros. Nunca montes e moreas, senón montes e moreas. Nunca digamos o pai e maila nai, senón o pai e maila nai. Ben falado. Hai aínda moitos galegos que cando lles preguntan pola idade responden, especialmente se son homes, son da quinta do 42, en vez de dicir nacín en 1921. É raro que para unha persoa sexa máis importante o ano en que fai os 21 anos có día do seu nacemento. Pero o asunto ten a súa explicación. A partir do século XVIII, o servizo das armas deixou de ser unha profesión só de soldados voluntarios. As guerras pedían cada vez exércitos máis grandes e mellor instruídos, e os estados recorreron ás levas de homes en preparación militar, e máis tarde ás quintas forzosas, nas que se recrutaba por sorteo en cada concello, de ano en ano, unha quinta parte dos mozos que entraban na maioría de idade. Mais adiante, o servizo fíxose obrigatorio, pero a palabra quintar ou a frase entrar en quintas continuou en uso. Para a gran maioría dos mozos o día que quintaban marcaba un antes e un despois nas súas vidas, pois supuña no mellor dos casos seren arrincados dun medio familiar e no peor seren embarcados pra unha viaxe da que moitos non retornaban. Por iso se memorizaba tan ben o ano da quinta. Un pau longo de madeira. Vara. As pezas de cor branca que temos na boca son os dentes. Ves como sabes? O 1 de abril é un día no que se lle gastan bromas aos compañeiros e se mandan facer recados que non teñen que facer. Por iso despois cando volven se di o 1 de abril van os burros onde non deben ir. A broma gástase por toda Europa. Os franceses e os italianos chámanlle o peixe de abril, os alemáns a broma de abril, os ingleses chámanlle o día do parvo de abril e os escoceses celebran dous días. E o segundo chámanlle o día das nádegas porque poñen letreiros nas costas da xente que din: "Dame unhas patadas". Saúde, amigos.